Que beneficios ten o consumo dos produtos do mar? Como cociñar peixe de maneira rápida e sinxela? A estas e outras preguntas trataron de dar resposta neste camión. Vai de Peixe chegou aos campus de Pontevedra para fomentar entre a mocidade o consumo de produtos do mar e da acuicultura. Unha campaña da Xunta de Galicia que trata de acabar con algúns mitos que existen arredor do peixe. O obxectivo primordial é que a xente coma peixe, sobre todo a xente nova. A xente nova porque o peixe é unha cousa que lle teñen medo, non saben como traballar con el, como compralo, mismamente como conselalo, porque o que temos aí as aboas que sempre nos din que hai que comer o peixe fresco, neste caso hai que conselalo polo menos de 5 a 7 días, e despois que nas pescaderías nos poden xa poñer as racións e todos os días podemos comer peixe de formas diferentes. A cociñeira Maite Fernández foi a encargada de achegar a todos os estudantes pontevedreses diferentes receitas. Os produtos protagonistas de hoxe foron o mexillón e a merluza. O que fixemos primeiro foi traballar con mexillón, que é un molusco maravilloso, que a xente solamente come no verán feito simplemente ao vapor. Aquí o fixemos ao vapor, o fixemos tamén como se limpa e tamén o fixemos en escabeche. É unha saladilla que en vez de botar atún, lle botamos mexillóns. Despois fixemos un pescado, unha pescada en salsa verde, e poden darlle tamén eles un color que queiran, non fa falta que sexa tampouco mismamente salsa verde, se queren ponerlle pimentón. Un poquinho é que teñan sempre ideas diferentes, e que innoven, e que o pasen ben, e que disfruten da cociña, que se divertan, e que depois que veñen os invitados, os amigos, se digan, pois, o fixeches ti, pois sí, se sinten moi orgullosos. Varios estudos confirman que os coñecidos como millennials ou como xeración Z non se alimentan correctamente. Hoxe todos eles saíron de aquí coa lección ben aprendida. Que o peixe ten que estar congelado máis de 5 días porque senón o bichiño pode estar contaminado o peixe, é malo para a saúde. Claro, necesitanse como mínimo 5 días para que o anisakis morra, ¿no? Pero é que teñeno todos os peixes menos os de río e os de piscifactoría. Yo creo personalmente, por lo menos por mi experiencia, ¿no? Yo cada vez como más pescado. Yo estoy comiendo pescado de allá hace muchos años para aquí, sobre 3 veces, 4 veces a la semana. Yo creo que la gente más joven igual eso no lo hace. Debían consumir un poquitín más de pescado. Hai recetas moi fáciles que non coñecía, verdade. Para que vean que realmente non é complicado hacer pescado, ni prepararlo, ni nada, pues comprarlo la semana anterior, lo tienes y la semana siguiente ya lo comes, lo preparas y todo, y no tardas tampoco demasiado. Sobre todo que consumen pescado, y aparte aquí en Galicia. O camión de Vai de Peixe percorrerá nos vindeiros días o resto de campus galegos. Ademais, as redes sociais xogarán tamén un papel importante á hora de difundir información de produtos pesqueiros e tratar de achegar receitas sinxelas e adaptadas ao estilo de vida da xeración millennial.